Sara, ti diches que non o fixeron? Temos que ir pensando nun Got Talent o Feal. Pois, por que non? Estes anos na escola xa vedes que dan para moito. E descubrir moitos talentos. E falando de talentos, temos un talento especial agora, na seguinte actuación. O seguinte artista encántalle cantar e quere deixarnos a todos coa boca aberta. Sen dúbida, todos os anos prepara a súa canción. Este ano vai nos deleitar con Apaña Castañas. Con todos vos, Mateo, de sexto de primaria.